Expertos internacionais e amantes da ciencia que estuda os fungos virán a Lugo para debater e descubrir a riqueza micolóxica da provincia. Será do 31 de outubro ao 3 de novembro durante a celebración do 7º encontro de micoloxía do Arco Atlántico. Unha forma moi importante de poñer Lugo, unha vez máis, de poñer Lugo e de poñer a nosa reserva outra vez pois no mapa de alguna maneira. Na prensa internacional vamos a estar outra vez falando de que Lugo está organizando un encontro internacional, está poñendo en relevo e en valor o seu medio natural, a súa reserva da biosfera, e vai a ser pois mencionada, comentada e coñecida por moita xente que nunca pasou por aquí. A Sociedade Micolóxica Lucus organiza por vez primeira o Congreso Internacional que xuntará 170 especialistas de España, Portugal, Francia e Italia. Ademais dos relatorios, o programa inclúe saídas ao campo para recoller exemplares e sometelos a análise. Hai 11 poñentes que son referencias non só nacionais, senón referencias europeas e mundiais no que é o mundo dos fungos, tanto no que é identificación, son especialistas en distintas familias e grupos, especialistas, como digo, de talla mundial, e tamén temos posiblemente o maior experto en toxicoloxía micolóxica que hai a nivel europeo, que é Josep Piqueras. De xeito paralelo ao encontro celebrarase a reunión do outono do Grupo Iberoinsular de Cortinariólogos e a terceira xuntanza do Grupo de Fungos hipoxeos. Hipoxeos son fungos subterráneos, son os fungos que están baixo terra, as frutificacións. E este é un tema moi interesante, porque realmente o coñecemento dese tipo de fungos é complicado, porque as setas que producen son subterráneas e non se ven. E eles veñen con cans adiestrados. A Fundación TIC contribuirá á difusión do encontro científico coa gravación íntegra dos relatorios e a elaboración de reportaxes que difundirá os medios de comunicación de todo o país e nas redes sociais.